todas, somos a Agrupación Folclórica Ximiela de Louro. Levamos 27 anos loitando pola divulgación e a recuperación da cultura tradicional. Que? Para ser máis claros, que o noso non se perda. Para que Galicia se coñeza en todo o mundo. O mundo inteiro. A banda de gaitas de Ximiela fomos invitados a participar no desfile de San Patricio. En Nova York! Unha oportunidade única para mostrarlle ao mundo inteiro o noso. Para Muro! Para a Costa da Morte! Para a Galicia inteira! É a ocasión perfecta para que Nova York se rinda ante os galegos. Estamos creando unha lexión de siareiros de Ximiela. Ola, son Víctor Fábregas. Estou aquí cun só cometido. Co grupo Ximiela de Louro viaxe a San Patricio a Nova York. Pero para iso fan falta cargos, fan falta fondos. Como se poden conseguir? Pois podemos poñer todos, vos, eu, toda a xente, empresas, concellos da zona. Quen, calquera que queira aportar algo, sabe como facelo. Crowdfunding ao grupo Ximiela de Louro. Eles están dispostos a tocar al lado onde vos queirades, e a recibir todo o que vos queirades dar. Acordádevos, grupo Ximiela de Louro, concellos, empresas, particulares, todos colaboremos en que a nosa cultura estea presente no San Patricio. Forza Ximiela. Os de Ximiela queren ir a Nueva York e va a montar un crowdfunding. Entón eu creo que hai que apoyarse crowdfunding, hai que apoiar a xarda, porque esa xente ten que ir a Nueva York en avión. Non van ir en burro, nin en barco, nin no autobús de Chinote, vale? Así que basta, pa xente Ximiela, forza Ximiela. Forza Ximiela! Forza Ximiela! Forza Ximiela! Forza Ximiela! Polo voso traballo e esforzo pola cultura tradicional. Forza Ximiela! Forza Ximiela! Forza Ximiela! Forza Ximiela! Queres formar parte deste proxecto? Só tens que pinchar nesta páxina e aportar o teu grande area. Forza Ximiela!